En anteriores episodios de Guerra en Creative Graph 3. Ahora sí, está lista, vamos a ver. Xa teño aquí as dúas shulkers estas cheas de tótems. Bueno, pois agora que xa temos granja de pólvora somos imparables xa, vale, xa me está dando outro ataque ao corazón, por eso estou grabando, porque Gaetán acaba de dicir que saben que temos unha granja de tótems e sabe onde a temos. Non me fastidies, macho. Pillou unha granja de pólvora. Gaetán e Rexi estánse facendo máis poderosos. Eu non son capaz de avanzar. Tiñamos moitas cousas polas que luchar, pero hai veces que para dar un paso adiante hai que dar outro para atrás. A mala suerte de que eu onte fixera dúas granjas e hoxe as encontraras, eu esa suerte non a entendo. Pillaste bueno. las onte. Joder, pues Sí. están encargados de mierdas. Es que ter totems abondo. Se tuviera totems abondo non estaría aquí. A ver, Ya tiene. que cuartos poñemos? Sicho se 100 rinde. totems e os aceptamos a rendición. O sea, ainda me tens que aceptar a rendición? Non a aceptas ainda? No, hasta que pagues. Pues non a aceptas, ala. ¿Qué quieres poner? Soy un puto malo y me rindo, vale. Ay. Sí. No, que sepas que eu non vou a firmar este libro. Por que non? Porque o mellor despois, porque podese pensar que o inventei eu. Quero que firmar ti. No. Vale, firmar ti e eu quedome co libro como... Como... No, porque vas non a liar. Depende do que escribas. Escribe ti as condicións. Mira ben o que escribes. Bueno, se eres un normal, claro que vou la lío. Home, claro, non me... Claro, se eres tonto, claro que xa vou liar. No. Pero estou che dando a oportunidade... Poco, Non me estou referindo a eso. Podes inventar de que eu me inventei este putísimo tratado e facer como se nada pasara. E claro, estes días estamos crendo que estás rendido, Pero... que non chimos matar, nin chimos facer nada, mentras ti te chetas sin que te toquemos as pelotas, nin che podamos romper nada, e ti chetaste despois, inventaste que ese tratado está inventado e ves e nos tocas os huevos. No, por eso non quero que... No, pero non estás entendendo. Tras tensos e largos minutos de negociación, por fin se comezou a vislumbrar un trato. Eles querían un porcentaxe diario do que producían as miñas granxas a cambio de que non nos agredíramos mutuamente. E foi con esa petición coa que me dei conta de que os meus enemigos estaban máis fastidiados que a min, xa que non tiñan granjas nin recursos. E a idea de firmar esta tregua comezaba a sonar máis jugosa. E aquí foi cando me dei conta de que en verdad estaba ganando. Porque eles non teñen granja de pólvora, non teñen granja de tótems, non teñen nada disso. Se o firmades, tendelo que cumplir. E no caso de que non o cumplades, pois o último día de tregua non teredes ese cofre que se nombra. ¿Y por qué? No. Vale. Tenemos que dar as cousas diarias. Pois acabas de ler o contrato, Es que non? Son normal. tú nos beneficia, cabrón. Vale, Gaetán, pero yo sigo explicando. Sí. Hoy, si ahora firmamos justo ahora, hasta justo después de estas 24 horas, o sea, mañana a las 7 nos tendría que dar el 10% a cada uno, vale. Imagínate que hoy va a jugar poco y nos da, dice que farmeó 10 de pólvora solo y nos da 1 y 1, para mañana no tener que pagar un 20%. Desde logo, que a granja sale tal e como rentable. deixaron, nin 10 vou farmear, pero bueno.
Porque para eso preferimos que hoy no nos paguen y nos dé un 20%. ¿Me entendiste? Vale, pero si Porque farmeo 10 igual de no es lo, pólvora, que es igual una no es lo puta mismo el mierda, 10% de hoy. es que él nos está forrando, a no ser de que nos mintiera y nos dijera Claro, que a ver, farmeo 10 Resi, eu teño que usar a miña granja de pólvora porque me teño que chetar porque non teño pólvora. Entón vou Pero a tú ter no que me usar entiendes. sí ou sí. Entón, se eu a teño que usar, teño vos que dar a vos o 10% sí ou sí. E se eu non a uso, teñome que joder e estar de día sin usar a granja. O sea, lo dejamos así. Ah, que soy, faca, o que queiras. Vale, danos a amatista e o módulo. Eso no pone que lo tenga que dar ahora. Pues me cago en tu puta madre, Alejandro. La verdad es que me suda la polla. De feito non pon cando vos lo teño que dar, así que Pero nos lo tienes que dar. que queres que poña as miñas shulkers cheas de cousas diante túa? No, baste, pero eu quero o meu Ender Chest. Pero que che dou mañá. Baste e colle o meu Ender Chest e desconectome. Mira, sabes que buenas a Daos, poñer tío, deja el buenas puto a poñer Enderchest, tengo aquí 3, te doy ante 1. túa. E vou poñer o tridente na man aquí que me podías matar e quitarmo, pero como estamos en tregua non o podes facer. Vale, pues non o podo facer, pero quero o meu puto Ender Chest. Que te Vale. doy yo 1, hostia, déjalo. Pero que ainda non quitei todo, subnormal. Joder. A churuche. Va, Ahora sí. una partida y me consigo la Sky o a no sé quién pillar. Dale sin encantar a Celitras. E ti? Como acabades de ver, finalmente chegamos a un acordo. Un acordo maioritariamente redactado polos terroristas. Un acordo que parecía bilateral, hasta que o leías por segunda vez. Eu debía deixar nun cofre en 00 a produción correspondente ao 20% das miñas granxas, todos os días. Pero, que granxas? Non se especifica. E claro, desde que as miñas granxas están rotas, porque romperon eles, a granxa de pólvora e a granxa de tótems non iban a producir nada. E o 20% de cero, xa sabemos todos canto é. E para máis, había un vacío legal, xa que o meu compañeiro non se lle incluía por ningunha parte do contrato. Este tratado estipulaba que a tregua duraría 10 días, pero xa vos adianto que un dos dous equipos decidirá rompela sorprendentemente antes do acordado. Nos mentras seguíamos coa ardua tarea de encontrar a súa base, neste caso explorando o subsuelo da zona sospechosa e usando o F3A. Pero sin éxito. Era moi frustrante saber que estábamos tan cerca pero non encontrala. Non había indicio ningún. Facíanos falta algo así como un golpe de suerte. Uno, dos. Ay, coño, me cago en Dios. Bueno, pues mirad, estou aquí na base, que como podredes ver, pues hai algúns cambios, está... Bueno, avancei nela, basicamente, sobre todo aquí en esta zona. Está bastante avanzada xa. E estamos a día 1 de tregua xa, o sea, son as... Bueno, quedan 5 minutos para as 7, o sea que vamos a cumplir o primeiro día de tregua. Polo cal, teño que levarlle o 10%, bueno, o 20% das ganancias diarias das miñas granjas. E como a única granja que usei hoxe foi esta, pois o que sei, vamos a levar, a ver, que o 10% eu creo que será isto,
e isto. E xa está. Ala, este é o 10% de hoxe. Non sei hasta cando van a seguir con esta broma. Porque, bueno, xa vos expliquei onte que non sei, que eles non especifican en ningún momento de que granjas ten que ser. E claro, a min as outras granjas romperon, mas é o que me faltaba ahora, arreglalas para darlle pólvora ao payaso este. Home, pois non son tonto. E isto de que todos os días teñen que ir eles a 00 a recoller isto, en verdad é un completo abanico de posibilidades, porque todos os días teñen que ir ali, entón podemos facerlles moitas cousas. Van a vir aquí a recoller isto. Entonces, o máis probable é que despois volvan ou polo portal, o sea, ou voando así como estou facendo eu, ou polo portal do Nether. Esta era a base que iba a facer con Reshi, pero como pues xa non... Pues non. E pois eso, teño aquí esta base. Eu sei a resposta, pero se lle digo, non sei. Pois non sei. Teño esta base aquí que a podo usar para algo. Está ahora modo película, Eu me morto. Está modo película. Bueno, mirade, fixen isto aquí. É como tema de seguridade, eu que sei, por se acaso que se explota un creeper aí arriba e xusto encontran a escaleira. Pois que vexan que é un simple iglú. Vou vos a enseñar este shulker, que ten 10 litras e 2 kits de repuesto. Entón, o que vou a facer vai a ser unha sala do pánico en esta base. Unha sala na que no caso de que pase algo nesta base e me encontren, que pesadores que tan, de verdad, vale, que sí. Cala, tapo, porque me estás desconcentrando. O sea, Roy, por favor, non me metas ilusión se non encontraste a súa base. Roy acaba de... O sea, acaba Igual de... sí que encontrei, Antón, que está ao lado da miña, está na aldea, está a... E como non a vin eu onte facendo F3A, entonces? Antón, eu que sei, mira, pero está a 100 bloques a miña. Antón, por favor, fago TP. Espera, no. Que teño que empezar a gravar. Ai, madre mía, Antón. Ai, madre mía, Antón. Que creo que é. A ver se non está Caetán, Antón. A ver se non está Caetán. Que como lle encontráramos a base, Antón, que son dioses, que vin dos bloques non picados Roy, nun árbol. cálate, porque como non seáis a súa base, vai ser isto o chasco do ano, Roy. Como eso Home, non... a ver, se hai unha se está ao lado desa aldea, hai unha baixada ao lado dun árbol no que había bloques normales. Estás na Ou túa esperamos base? a que se vaya Caetán. Habrá que esperar. Estás na túa base? Sí. Tepéame. Mira, No, si espera, quieres- que me quedou aquí unha xúcar. Vale, dalle. Ai, Antón, salimos a mirar. E cora xa me dá medo, porque igual está por aquí Caetán. Xa, no, a min tamén me dá medo. Queres salir a mirar?
No, non quero, no. Enséñache onde está. Espera, vamos a calmarnos. Vamos a calmarnos un momento. Home, que se estaban os bloques de terra normal, igual eso é que... Pero, ¿dónde está? está diferente. Entre a aldea e a túa base. Si queres salimos ahora un momento a mirar. Pero como xusto este que tan é pillada histórica. E ademais estamos en tregua, polo cal Antón, eu non lle que podo facer estuvemos nada. conectados todos os putos días e nunca estaba Caetán, por que vai estar xusto ahora? Mira, Antón, este árbol. En este. Sí. Pica ese bloque de terra. Uno. Xa cobrou. Ah, vale. Vámonos. É que encontrei un bloque de terra normal debaixo dun árbol. Vámonos para os vamos. Ai, mi madre, Roy. Ai, mi madre, Menos mal que me deixaste de mirar os alrededores porque se non me base. Ai, Ai, mi madre. é que fagos todo ben. Acabo de encontrar 3 tridentes a súa base, Antón. Catro tridentes. 4, é verdad, 4. Ai, mi madre, Roy. Antón, que Ríe. teño o corazón a 8000. Espera. Ao mellor... é que eu por aí non mirei co F3A. É verdad, eu por aí non mirei. Claro. Ai, Antón, que estou temblando, Antón. No, Antón. Roy, isto que acabas de facer acaba de cambiar a nosa partida de forma drástica, Esperamos a que se vaya Caetán. Y Sí. reventamos ya. No, ya vamos a reventar. No, ya vamos No, a reventar. No, vamos a por obsidiana. A primeiro. Vamos a esperar. Ella que deixar feito un Cristo. No. ¿Sabes por qué? Porque que é mellor destrozar ya ahora. Nós temos unha carta ahora que é que sabemos onde está a súa base. Sabes? E se hai que xogala ben, porque só la podemos xogar unha vez. Pero despois vamos mirar se é a súa, se é a de Caetán solo. Vai ser a de Caetán e Rexe. Sí, eu creo que sí. Porque xusto estaban aquí os aldeanos. Pero a ver, a aldea está Pero a ver, que E probabilidad, dixeron que viron a miña aldea. que probabilidad hai de un mundo de 5.000 que virades literalmente a 20 bloques? Bueno, a 100, a 20 no. Pero A 100 había desde a miña casa hasta a aldea. é que é verdad, a 60. Que probabilidad hai de que iso pase, tío? Que é unha locura. Hai de que xusto encontreu isto. Pois sabes que o ovo non está seguro na túa base. Mira, Onde estabas ti reventado? Oxe, vamos a reventar. Bueno, eles xa podemos reventar. por que inventaron isto da tregua? Para conseguir pólvora e tótems, porque non teñen. E eu non lle vou a dar. Punto a favor para nós. Vámonos a matar. Un día que veñan ao spawn a coller o 10º, valos a matar. Cun doble ender cristal a cada un. E van a morrer os dous. No, mátalos ti, porque eu se estou aí vanme matar. No, eu non podo. Que xa se deu No. conta. Pero vas a ir con invisibilidade. E eu voume poñer a falar con eles, vounos a entreter, vounos a... eu que sei, poño un Con cofre aquí. invisibilidade non me ven o nick, no? Pero claro, No. a ver, tampouco é que sea moi boa pues, en invisibilidade. Ti faime caso, vámolo a practicar, vámolo a entrenar e vais salir ben. Mira, Vámonos a matar. Non vou ir con nada, solo vou ir ca obsidiana e cos ender crystals. Claro, porque sí, porque aí ir con invisibilidade non podes levar armadura e iso é moi peligroso, porque dan un espadas ao aire e matan. Que eu, ojalá que desa vez estuvera que tan conectado, pero estaban as dúas... Estaban Sicho e Diarrea conectados, pues bueno. E que de repente estou un solo. Díjolles, atácanos, traición de Antón, atácanos, axuda, vinde, non sei que. Nada, nin puto caso. Ao final veu Samuel, e cando xa está de cacha base reventada de todo, chega Resi. E que pasou, chicos? Desde a cama, non? Hai que aguantar hasta o sábado.
E o sábado vamos a lanzarlle 40 ataques. Que non sepa por onde lle están vindo. Sabes? Vale. Mira, vou estar aí xogando a Valorant con eles para que non estén no Minecraft, non estén a facer eses repuestos, así, vou dicir todos os días. Juegas al Valorant, juegas al Valorant. Mm. Está FK, pero tamén como cheguemos aí, se Xa. supóñase. É que non nos la podemos xogar. É que xa, cajadas que teño. Romper esa base inteira. Mira, e Sigue aí. queres que che leve, mentras que facemos tempo, se queres levoche a donde creo que teñen, aí estamos indo mal, hai que ir por aquí arriba, a donde creo que teñen Lois e Samuel, ai, por aquí non podemos subir, A base. a súa base, sí, Onde? é cerca do Stronghold, que Por eu, qué? porque encontrei ali unha cama posta e unha aldea looteada e así. Creo que hasta aquí o noso viaje en camino, ¿eh? Parece que sí. Sí. E se nos vamos a outra isla, mira aí. No, porque hai que ir a la terra. Veña, vamos, por escapa dos fantasmas. Estaba con ella. É todo recto hacia por aquí. 2000 bloques recto. Aquí está. Ah, bueno. Sí, está aí. Está A AFK. gente dijo, si vamos ahora, está FK na Está base. AFK, está AFK. Na granja. Ou non, Sí, non sei. Eu vixo algo aí arriba. pero vou mirar. Está aquí. Dándolle. Vale. Vamos a facer unha cousa. Vamos a facer ¿Qué? unha cousa. Vas a romper o suelo. Pero ainda non. Mira que paro. Pero si está rota a granja. Xa romper, non? Ah, pero está desnudo, non? Estoy en un bote, xa paro. Joder, rei. Metí un monstruo de caída. Está desnudo, non ten nada no inventario. Sí, Eu creo que non ten nada. home, como tuvera a puta mochilita. Pero si está rota a granja, que fai? Para vou mirar o aquí, se non esa reta que te digo. Non, No. está rota. No, arreglarla. Que arreglaron? Non, está rota. Que ten dúas filas de pólvora casi. Hostia. Mira, Pero collas un normal. que non teño sitio. Que teña todo cheo de bambú. Eu tamén. E que por eso está aquí. Porque arreglaron a granja Bueno, e querían que en vez de quedarse eles que a despois pólvora robaste la tía, non eu. Vale? Porque eu non podo. Que pon os carteles? Entón veis. Ese foi o Resi. Royanten Gays. Poñense aquí que tan e Resi Gays. O que quero mirar eu é os gatos de quen son. Este gato non é meu. Baixando eu hasta aquí e reventeime porque baixei de aí abaixo aí tranquilo. Bueno, metime un hostia pique por un tótem. Sabes que vamos a facer? Que? Rompe Non, ya. non o vamos a matar. Non o vamos a matar. Vamos a... outro día que o vexamos que estea AFK tamén, pois volvemos a vir e volvemos a quitar a pólvora. Claro. Madre mía. Vamos a ir ahora a base. Non ten nada. Non sei eu, E cando xa se vai mirar aquí vai ser. Cando escriba polo chat. Que me quitou a pólvora, non sei que. Salimos do server.
E vais acabar indo. Así que pense que fomos nós e salimos. Mm. Sí, Espera, Roy, espera porque te estás montando unha película. Puxeron todos os gatos deles. Ah, amigo. claro que pensaron. Ai, me raro. Pensaron. Mira, pues en vez de que Mátallos, antes mátallos. de Mátallos. Eu. Sí, ti. Eu non podo. A ver. Mira aquí. Vente aquí abaixo. Aí non hai nada. Pero, Non bueno, esas camas estas que colle, seguro que son deles. colle os ender chests Me- e rompe as camas. Eu non podo facelo. Acabase de caer un conexo. E tes que matar ao aldeano tamén. Nada yo. Ah, é que vocês pensam que somos papostes. Tamén mira que é parvo, macho. Rompe a granja para ahora arreglala, Tamén... En fin, Con que todo. tonto. Aí. Veña, a cama iso tamén fora. E non tes Este bloques para poñerlle ali abaixo, non? Donde? Aí abaixo. Para quitarlle agua ou así, quitalle agua. O bambú. No, pero colle area de aí e quitalle agua. Con esto mismo. Que ben, tampouco se van a dar de conta de que fostes ti. No, pero bueno. Quítalle esta. Claro, e quitalle agua, tapono o furado e así. Tamén te digo, eses pensan que mordo non soy. Pois Buah. podíamos entrar na súa base a mirar entre en todo este rato que... Sí, pero ahora non sabe... Pero... E si se conectaba e iba hacia a súa base, sabes? Nós non o íbamos a saber. Pero ahora de que me quitou toda a pólvora, que me matou de gatos e así. Sí. Pero aínda así eu iría cando el non este conectado nin nada. Poñille, eu non entro no trato, crack. Sí. Sí. Non ves? El pódeme facer a mí o que queira, que eu teñome que reír e teño que ser un home. Pero... Oh, que leo o libro, o bando. Con... pesado, Sí, é que isto que me dá rabia. El pódeme facer a mí o que queira, pero como eu lle faga algo a ele, empeza a chorar. Home, pois no, amigo, no, non funcionan así as cousas. Pero claro, el pensaba que non lle íbamos a facer nada porque estamos no en tregua, sabes? E ahora supuestamente non sabía que eu non entraba no tratado. No, ahora no. El sabe para o que lle convén, sabes? Para o que lle Sí, convén. el despois Entras... matame. Claro, e dicía, no, porque non entra. El, claro, é así funciona. Entra para o que entras para o que lle convén, sabes? Pois nós tamén. Joder, non para de entrar,
Para que dis nada? Si querían sí que tiñamos nós. Bueno, a min conveme que siga habendo tregua. Eu quero que siga habendo tregua. E para iso non se pode enfadar el. Así que, pois bueno. Home, e que non estamos xogando legal ainda se quixera, que hasta dixeste ti, bueno, mataos ti, non sei que. Sí, porque podría... da granja de aldeanos igual rompestes ti todo. Eu non rompín nada. Sabes que che podía haber dito, bueno, rompo eu e despois dicimos que... Pero non, está grabado de que eu cumplo as miñas palabras. Ahora estará volvendo a base. Sí. Resi falóme por Discord e díxome: como mañana no estén arregladas las dos granjas, se rompe, punto, la treguas. Lo rompiera Roy o quien fuera. En el contrato pone el bando de Canzoni y el nuestro, avisados. El bando de Canzoni. Pone el bando de Canzoni y el bando de Caetán y Resi. No pone el bando de Canzoni y Roy. Que claro, aí rompes o tratado, porque se non sabe escribir un puto tratado. É que o peor que escribiu este. Foi isto que escribiu. Bueno, esa parte, Hostias. esa parte do tratado escribín eu, de forma pilla xa. Pero eles leeron e dixeron: sí, perfecto, está ben. Bueno, pois ala. E poñía que non se podía romper granjas. Mira, voy a citar textualmente. E non vamos a arreglar as granjas nin de coña. Home, o que me faltaba. E se quer chupo a polla tamén. No, ala. Ora estamos en tregua e hai que facer o que os señores E queiran. non lle Anda. rompemos a base xa, que sabemos onde está. Claro. Teñen suerte de que estamos en tregua. Teñen suerte. Porque se no, cabum. Pero si desconectouse de Discord. Sí. Un momento, vamos xa. Se nos Ves? descubren... Eu estou arriba xa. Vou poñer eso e vou poñer os da súa base a ver a distancia que hai. E que eles seguro que son super tan cutres que non a teñen nin decorada nin nada, sabes? Que van a meter este xa. Roy, non se toca nada. Vale, perfecto. Roy rompendo dos bloques de terra. Eles non poden saber que estamos aquí. Xa. Non collas nada dun cofre, non collas nada. Ora é de Lois, Samuel. No, é a deles. Vaya mierda de las. Non teño nada. Aquí teño unha llave. Que desastre, macho. Que desastre. Teño aquí un amuleto. Non tengo de los años. Que desastre, Caída de pluma. Ay, mira, pero que está moi mal estes chavales, ¡Ah! Los aldeanos. No, teñenos en vagonetas. Claro, por eso se laguea o servidor. Por eso se laguea. Porque os teñen en vagonetas. E miros que teño Buah, aquí. protección 446 esmeraldas. Joder, Como? protección 446 esmeraldas, que iso é carísimo. Mira aí. Mm. Normal. Normal. A ver a granja esta de ferro. Mira, producción, Teñen catapulta. No. No, é que é unha base de mierda, xa está. Isto é a base.
Pois a verdade é que... Vaya mierda. Tampouco non sirve de moito Non reventarlle nos, todo. non nos sirve de nada, macho. De nada. Sin catapultas, sin nada. Aí que Teñen- debería ser a zona de catapultas, non a teñen aínda. No, é que... E despois Estes- din que non teñen nada que facer. Claro, PVPs, sí, pero o resto... É que claro, eu non sei como tradean. Porque eles consiguen esmeraldas con ferro. Pero se a granja non lles funciona... Bueno, Bueno, pues vámonos. Pixo e Rechi vai a ser horrible. Vaya mierda, E terán outra? Ou será esta? A Porque de Caetán. No, pero é esta, porque me acordo de que me enseñou Rechi. Mais ou menos así. Si a mí tamén me mandara alguna foto. E como salen de aquí? Pero este sistema... Nada. Pero que está rompendo a terra? Subnormal. E teño terra. No, a erva esta rompestes. Bueno, E que ahora xa non sabemos como estaba, Roy. así es. No. Me cago en todo, Roy. Que non pasa nada, coña. Como salo de aquí eu? Co tridente. Ah, claro, Gracias pola hostia. perdón. Nada. Así, non se anda de onda. No, eu creo que non, eu non creo. Pero vai a noite. Eu con encontrar un tridente xa decía worth it. Pero ao final encontramos 4 tridentes. Hmm. Encontramos a súa base. Hmm. Rompemos a granja. Quitamos a pólvora. Encontramos a Ketan AFK. Que se chega a desconectar... Bueno, se se chega a desconectar cas cousas no inventario, a chorada iba a ser histórica xa, Porque xa sin as cousas. Foi histórica igual? Sí, porque non parou, Xa estás? Sí. Vale, pois eu. Ora hai que esperar aquí un pouco a que se propague o césped. Bueno, pois... Unha noite... Como era? Unha noite que... Histórica. Histórica. Unha noite histórica. A verdade é que sí. Roy, fostes a primeira persona en encontrar... Bueno, que non sepamos... En encontrar a base do enemigo. Sin aliarte a él, sin X-Ray e sin nada. Stevie Wonder. E ademais... É a primeira vez que hai dúas bases tan cerca en Guerra en Creative Craft. En Guerra en Creative Craft. Efectivamente. A 20 bloques. É que Bueno, a 100. eu sigo flipando, tío. Un mundo de 5.000 por 5.000 e viven a 100 bloques teus de ti. É que me parece increíble. É que sodes, aí vese que sodes os dous, os tres, igual de vagos. Eles viron a aldea e dixeron, bueno, non nos vamos a alejar moito. E ti vistes a aldea e pensastes o mismo. Bueno, a ver, tampouco eles están literalmente ao lado, É o que se Hai me un fai, árbol a 30 bloques al día. é o que se me fai moi raro é que non vos virades os primeiros días levando os aldeanos ou algo así. Pero bueno, non sei. Sei que eles cando eu estaba levando os aldeanos, eles estarían aí na base. Pois non sei. Despois, que base máis fea, que mierda de base teñen en general, Sí. E que o día que estábamos eu e Rechi cos aldeanos, eu ia facer a granja Rechi a falar, estábamos literalmente ao lado. Sí. E eles non o saben, que iso, que ojalá o sigan sin saber. Ojalá que non o sepan. Bueno, creo que non o saben. Encántame, que hai un montón de aldeas neste mundo. ¡Oh! Nova granja de tótems. Por? Que? Outpost ao lado. No, Pero Entón, encon- que? non sei, pero hai unha granja de tótems aquí. Eso é o que a sei. deles. Sí, a deles. O sea, é unha nova. Que fixeron eles. Pero tamén teñen que levar de polvo. Pues, si queres, si me coronan, se vou a romper. No, non a vamos a romper. Vámonos a usar.
claro, é verdade, utilizamos a hora. Mientras que non están. Claro. Sabes que é o problema? Que está cerca dun bioma de manglar e veime a 2 FPS. Porque os biomas de manglar son así. O que tamén podemos facer é campear. Ai, sí, hai un outpost ao lado. Roy, vente para aquí. Menos 900, menos 4400. Espera. Ahora mismo estou vendo un plano bastante... Bueno, Roy. Entonces... Ah. Que temos? Temos a súa base, a súa granxa de tótems e unha posible granxa de pólvora. Onde? Non se sabe porque ainda non a fixeron, Ajá. pero A non granxa de creo, pólvora sí que utilizamos, pero non creo que a fagan moi lexos de tótem. eso, da de tótems. E vale. Despois que temos o ovo polo plan trilero Ajá. e temos posibilidade Ajá. de matalos. Ajá. Vou facer unha cousa que vai ser explicarche o plan. Comezan os preparativos para o gran golpe. Aí está. Quedan dúas só. Nada. No siguiente episodio. Vamos a abrir. Oh, que vemos aquí? Unha granja ilegal. Perfecto. Vou na ter que reportar. Mira que casualidade, xusto o día que vimos teñen aquí montada unha granja ilegal. Oh, e mira, hai aquí shulkers colocadas. Pero vámonos a deixar estar. Pois sí, estamos aquí nunha base. Nunha base de Catán e Rexi. Vámonos, Roy, que eu non quero armar aquí ningún lío. Veña, sube para arriba. Aí teñen... Sube para arriba, corre. Aquí teñen os aldeanos estes. Ah, que teñen dúas, ademais. Perfecto. Hilo infinito. Así me gusta. Dupeando no servidor. Cando acabe a tregua, van a estar baneados. Sí, señor. Roy, sube para arriba. Esto dupear. Sí. Aldeanos en vagonetas. Sí, señor. La gestra. Unha pena que vayan a desaparecer. Unha pena que cando estades vendo este vídeo xa non quede ningún. Ok. Vamos para arriba.
Bueno, para que no, chicos, estamos aquí en este árbol hoy. No sé si sabes qué es este árbol. No, no sé, a ver, vamos a ver hoy. Vamos a ver por qué vamos aquí. Lo vamos a hacer porque tenemos aquí una base. Pues sí, chicos, esta es una serie de cadena de éxito. Tenemos una televisión bailando. No me digas, porque ustedes están viendo este vídeo aquí solo para poner. Este es nuestro vídeo y las entregas. Chao, compañeros. Con esta maravillosa cover de fondo, quero dicir que espero que vos estea gustando esta serie. Está feita con moitísimo cariño e estamos vivindo algo único que non vai volver a pasar. Quero aproveitar para agradecerlle a Roy, que foi o mellor compañeiro que podería haber tido, co que podería haber contado. O meu mes de julio de 2022 foi o mes no que de verdad mellor mo pasei xogando a Minecraft. Da igual que tuvera un día de merda, todas as noites conectábamos no seu Roy e facíamos algo. Ir a por diamantes, buscar a base dos nosos enemigos ou calquera tontería que se nos ocurrira. E é por eso polo que este episodio é tan especial para min e lle teño tanto cariño, porque representa todos eses bons momentos que pasei con Roy, que non van a volver. Pero eso, quero dicir que mo pasei moi ben. Este montaxe que acabades de ver é moi importante e co tempo descubriredes por qué, pero así en resumen ocurren demasiadas cousas que terán gran relevancia no transcurso da guerra. E preparádevos porque o seguinte episodio vai ser o punto de inflexión de Guerra en Creative Craft 3.